A Xunta apela a seguir traballando ante a Unión Europea para evitar a perda de toneladas que quedaron sem pescar polos Estados membros nos últimos anos. A conselleira do Mar Rosa Quintana apelou en vigo a seguir traballando ante a Unión Europea para evitar que queden cotas sen pescar polos Estados membro, como aconteceu no período 2008-2014, no que máis dun millón de toneladas quedaron sem consumir, según dos datos que manesa a Xunta e que foron feitos públicos por Arbi. Esta cantidade de especies que quedou sen pescar suporía un valor económico estimado no mercado de 1.800 millóns de euros. A conselleira fixo estas declaracións no marco da súa intervención no almorzo coloquio sobre o sector marítimo pesqueiro galego, organizado polo Círculo de Empresarios de Vigo. Ali explicou que a xunta continuará buscando argumentos sólidos co sector para paliar os efectos negativos que ten sobre a frota o principio de estabilidade relativa un concepto sobre o que o goberno estatal daquela baseou as súas negociacións para a entrada de España na Unión Europea no ano 1986, empregando as cotas pesqueiras como moeda de cambio. Neste sentido, destacou a importancia de facer valer as vos prácticas de Galicia no eido pesqueiro como reto clave para poder abrir a porta para revisar o principio de estabilidade relativa no marco da negociación do Brexit. Por outra banda, a titular de mar puso en valor a importancia da frota de altura e grande altura de Galicia, que cumpre uns existentes estándares ambientais, sociolaborais e económicos, e destacou o seu traballo en augas exteriores. Neste eido, sinalou que a xunta fomentará as inversións dos armadores galegos en terceiros países para mellorar a súa competitividade afirmou que se están a buscar ferramentas financeiras para a renovación da frota e o reforzo de contatos cos países nos que está asentada a frota galega. Así, sinalou, o goberno autonómico continuará cos contatos establecidos con Cabo Verde, Namibia e Perú, entre outros países.